O acordo acadado co BNG para a aprobación dos orzamentos presentado a principios de semana polo Goberno local de Noia non deixou indiferente o principal partido da oposición. O PP critica a drástica caída dos investimentos nun 60% con respecto ao presuposto anterior, mentres que destacan a suba de impostos, en especial da taxa pola recollida do lixo. Reducen máis de 1,3 millóns de euros as inversións para os veciños e veciñas de Noia, mentras lle suben en máis de 274.000 euros as tasas, fundamentalmente as tasas relativas ao recibo do lixo. Estes orzamentos do 2026, independientemente de toda a propaganda e publicidade que levan feito dende o goberno sobre os mesmos, supoñen unha caída do 60% da inversión en Noia, tendo en conta que os últimos orzamentos aprobados polo goberno do Partido Popular supoñían un investimento de 2.400.000 euros e estos supoñen un investimento de algo máis de 800.000. Segundo os populares, estes orzamentos suporán a paralización de varios proxectos que xa se atopaban encaminhados durante o seu mandato, como o Centro de Día da Chaínza ou a apertura da Rúa Outonil, sen partidas asignadas. Hai unha paralización de proxectos fundamentais para Noia, como, por exemplo, o Centro de Día, tendo en conta que o goberno do Partido Popular e do Noia tiña un proxecto que tiña xa os informes sectoriais correspondentes e compromisos de cofinanciación para levar a cabo a construción dun centro de día na Chaínza. Votan tamén de menos investimentos en materia educativa ou consignación orzamentaria para aplicar a relación de postos de traballo. Precisamente este foi un dos argumentos do exedil popular Luís Salamancos para apoiar a moción de censura. No seu momento utilizou esa xustificación para romper o goberno, para pasarse finalmente ao grupo mixto e logo apoiar unha moción de censura que consideramos totalmente inxustificada, tendo en conta que é unha incongruencia que usase esa xustificación e agora os orzamentos non contemplen nada, nin se teña dado ningún paso no relativo á aplicación da relación de postos de traballo. Os populares que xa anunciaron o seu voto en contra consideran que estes orzamentos evidencian a incapacidade de xestión do goberno, que leva 6 meses, din, sen propostas, desenvolvendo únicamente as actuacións herdadas do anterior executivo.